Esta asociación traballa diariamente para axudar as persoas e familias en risco de exclusión social. Sen embargo, agora son eles os que precisan de axuda. O motivo, o roubo e posterior destrucción deste vehículo. Os feitos producíronse na madrugada do martes, cando os ladróns roubaron a furgoneta desta UNG para a continuación calcinala nas inmediacións do Vao. Ás 5:30 da mañá recibimos unha chamada da policía dicíndonos que a furgoneta estaba queimada, que se era nosa, que fóramos a recollela. Colleu o recado unha compañeira que non apaga o teléfono, que eu sí que os apago de noite. E ahora vamos a ver bueno, eu nunca nos pasará algo así, non? O primeiro que se nos ven a alma aos pés, nos pomos a chorar e aínda estamos, eu creo que recuperándonos, non? Porque parécenos increíble que, bueno, agora xa a policía abriu a investigación e, bueno, parece que a utilizaron para facer un roubo. E aí estamos, que a recaudación de fondos para comprar outra, porque nós temos que traballar. Esta furgoneta era a súa principal ferramenta de traballo, por iso dende a Asociación Boa Vida precisan da colaboración cidadá para repoñer o seu vehículo canto antes. Esperemos que haxa doazóns, estamos pedindo 10 euros, 500 personas, con 10 euros cada unha conseguiríamos 5.000 e con eso pensamos que podemos encontrar unha e pa diante. Mais ben buscamos unha furgoneta estreita porque nos metemos na cidade e que teña algo de altura por o tema dos mobles, que nos entre unha cama dun 35, un colchón dun 50, ese é un pouco o requisito. E pagamos en efectivo, así que animamos a que nos poda estar vendo que si teñen unha furgoneta que usan pouco, que ven que non se decidían a vendela porque non lles daban moito por ela, nos lles vamos a dar pues, un precio de mercado e salimos todos ganando. E mentres a Policía Nacional está a investigar os feitos, os membros desta asociación intentan tamén buscar unha explicación a todo o acontecido. Temos un compañeiro aquí que sempre di eso de cando a veces entre nós, pues bueno, o tema da pobreza e a culpa está moi relacionado, non? E se eres toxicómano e pobre, entonces xa eres o culpable, xa non tes perdón, non? Se eres minusválido ou discapacitado, sí, porque eso, ou se eres enfermo, non é culpa túa, non? Entón, el dice sempre, Miguel dice, bastante desgracia tienen ellos con lo que tienen. Vamos a, bueno, nos o noso a traballar, e a estar unidos entre nós. Ademais da campaña de recollida que xa está disponible na página web boavida.org, todos os que queiran axudar a este colectivo poden achegarse ata a súa tenda solidaria situada na Rúa Santa Clara de Pontevedra ou tamén ata este almacén.